Ben, bon día novamente. Continuamos nesta segunda sesión con Miro Villar, docente catedrático de Lingua e Literatura Galegas no CPI Diaño Pequeno, en Trazo. Miro tamén é escritor, crítico literario, divulgador, é un enredante, anda polas redes, seguro que xa coñecedes a súa bitácora, crevas.gal, na que sexa con moita frecuencia, e tamén podedes atopalo na súa xanela do Twitter, dando conta de novidades, rechiando, facendo pequenas reflexións que despois moitas veces acaba desenvolvendo na súa bitácora. A xente da costa asociamos as crevas aos tesouros que chegan ás nosas praias ou ata a propia costa, como restos de naufraxios, cargas de barcos ou o que deita ao mar. Pois así tamén, para mí, creo que Miro tamén é así un pouco unha creva na súa bitácora. Pero para a xente da terra, e para min isto foi descubrir, eu non o tiña no meu vocabulario, as crevas tamén son pequenos regos que van repartindo a auga polos prados, para que son de proveito por aquelas leiras nas que se botan colleitas. Pois tamén é así o Miro escritor, o Miro docente, o Miro divulgador e traductor. Pediume que fora breve, pero non podo deixar de destacar que Miro naceu en Sé, na Costa da Morte, e ali foi membro do batallón literario, do que sempre gosta de destacar, sobre todo agora que estiveron de aniversario, despois de 25 anos. Miro era pequeno daquela, estiveron, o que gusta de destacar é que ali comenzaba algunha xente que empezaba a publicar e que hoxe son autores e autoras de traxectoria que deixaron, é dicir, o batallón pois tamén deixou a súa semente. É doutor en teoría da literatura, en literatura comparada. El contanos, ou estivo contando todo este ano e máis parte do pasado, porque xa nos empezou a falar de Florencio, o curso pasado, dende o Bran, xa lle podemos empezar a escoitar cousas en plan divulgativo, que chegou a Florencio a través dun curso de doutoramento sobre a Guerra Civil e literatura da man do profesor Xesús Alonso Montero. O seu primeiro destino como docente, é dicir, a súa creva como rego, foi no barco de Valdeorras. Ali prepararía a primeira palestra para o Instituto de Estudos Valdeorreses, un texto que hoxe podemos atopar na revista Raigame, Revista de Arte, Cultura e Tradición Popular, titulada O macrotexto poético en galego de Florencio Delgado Gurriarán. Segundo el, é a base desta publicación, que, por certo, aproveitando que hoxe estamos no Día do Libro, se queredes, non sei se a Miro isto lle repercute, pero custanos €1 menos, no montante total. Pois nada, foi esta publicación, Florencio Delgado Gurriarán, vídeo obra dun poeta no exilio mexicano, e tamén podemos atopalo en pílulas pola rede, divulgando a Florencio, colaborando en radios, e eu as que quero destacar aquí é a súa participación no telexornal, seguro que coñecedes, do profesor Luís Aldegunde, que cada ano quita dende Rois, dende o seu CPI, e tamén da pequena pílula que fixo para a proposta que este ano, unha das propostas que este ano lanzou a Academia, que é polos vieiros de Florencio. Tamén aparece aí recitando un poema con moita forza sobre a toponimia de Florencio, ademais de facerlle unha análise literaria. Nada, deixo aí a miña brevidade de toda a obra que ten e os premios que ten. Quero destacar, porque para mí me serviron para moito no ensino, a súa obra de Gameleiros, de literatura infantil, O nariz de Cis, A cobiza do verme Noel e A rebelión na charca. Agradecerlle a Miro dende a CIGA, Ensino, e dende a SPG a súa participación hoxe nas xornadas, co especial que ten o día que é, o Día do Libro, coas actividades que hai, e tamén a súa participación na elaboración dun curso que temos neste momento en funcionamento na plataforma no Moodle, e daquel é o que realiza, chegándonos moitos materiais e ademais de estruturar a obra e a vida de Florencio en diferentes temas. Moitas grazas, Miro. Ben, bo día.
O agradecido son eu, moitas grazas por estas palabras, Olga. Eu normalmente estou aí onde estades vos, desde hai moitos anos, desde 1990, son afiliado da CIGA Ensino, e son afiliado da Asociación Sociopedagóxica Galega, e paso sempre as xornadas nesa banda, non? E a máis gústame. Creo que faltean moi pouquiñas e sempre por causas de forza maior. Moi pouquiñas nestes, cantos son, 35 anos. Mi madriña. Entón, gustaríame estar aí, pero hoxe tócame estar desta banda da palestra para facer un percorrido rápido, divulgativo sobre Florencio Delgado Gurriarán. Como ben dixo Olga, o meu primeiro achegamento a Florencio vende moi atrás, non é algo desta última hora, senón que xa nese curso de doutoramento co profesor Alonso Montero achegueime por primeira vez a textos de Florencio que non coñecía, sobre todo porque el tiña un raro costume que eu envexo, que era vir co seu maletín cargado de libros de primeiras edicións, moitos deles editados na emigración e no exilio, que eran inatopables aquí. A raíz disso empeza a miña carreira docente xa un pouco máis tarde no Arco de Valdeorras, no Instituto no IES Lauro Olmo, o meu primeiro destino, no ano 1990, e nese momento o Instituto de Estudos Valdeorreses encárgame facer un estudo sobre Florencio, sobre a obra poética de Florencio máis en concreto, que é o que desenvolvo para un relatorio nunhas xornadas. E a raíz de aí, ese relatorio, digamos que llevou dando forma, ampliando, e publicase nunha revista ourensá que ten pouca difusión, en Ourense bastante, pero se cada no resto do país non, que se chama a revista Raigame. Aí está a base do meu traballo sobre Florencio e o que fixen sempre en sucesivas reescritas e ampliar ese traballo. Mesmo últimamente, desde que o libro saiu aí en xaneiro, pero eu tiven que entregalo por esas cousas das editoriais, tiven que entregalo en setembro, fixeronme quedar sen vacacións de verán, porque pensei que ia sair en outubro, que senón non me entregaba en setembro, e ao final decidiron por criterio editorial esperar, que me parece un bo criterio, esperar a que se esgotase o ano de xalarias para sacarlo en xaneiro. Desde ese momento, pois teño relaborado incluso algúns materiais máis para artigos que van sair neste mes de maio, para publicacións varias que van desde Salmos Galiza, Luces, para o monográfico que dedica a Universidade Galega, etc. Unha serie de publicacións. Non somos moita xente a traballar sobre Florencio e entón iso explica que nos convoquen demasiadas veces. Vou tratar de, como sodes basicamente profesorado de lingua e literatura galega, vou tratar de embarcarme sobre todo sobre a súa obra. Falarei, por suposto, da súa biografía, pero dunha maneira moi lixeira. Simplemente, pois quero vos recomendar, se queredes profundar na vida de Florencio Delgado Gurriarán, a magnífica biografía que publicou o seu sobrinho Ricardo Gurriarán. Publicou na xa en 1999, tamén non é un recén chegado a isto do Día das Letras Galegas, e publicou nesa benemérita editorial tantas veces botada de menos, as edicións do Castro de Isaac Díaz Pardo, hoxe unha editorial desaparecida tristemente. Tedelo reeditado, porque ese libro, os libros do Castro, non sei por que razón, son moi difíciles de atopar e na rede moitas veces sacaban prezos astronómicos que non teñen sentido. Entón, esa biografía en concreto podedela atopar reeditada con algúns cambios, algúnas mudanzas pola editorial Galaxia. Ben, vedes que intitulei esta palestra Florencio Delgado Gurriarán, poesía desde o exilio en México, porque son os vectores a
tríade que eu penso que mellor define a Florencio. Poesía, é basicamente un poeta, desde o exilio, é un autor do exilio, e desde o exilio en México, que é un exilio moito menos coñecido, desde logo, que o exilio na Argentina. Supoño que niso ten que ver moito as razóns históricas do noso propio discurso, tanto histórico, cultural como literario. En Bos Aires estivo ata a súa morte Castelao, ali nucleouse o que foi o Consello de Galiza e foi un exilio moito máis numeroso. Polo tanto, en boa lógica, é certo que é un exilio xa bastante estudado. Mesmo na celebración das letras galegas, cando, por exemplo, se lle dedicou a Lorenzo Varela, ou mesmo a Luis Seoane, ou incluso a Rafael Dieste, pois puderonse abordar moitas perspectivas do exilio na Argentina. Pero hai outro exilio, hai moitos outros exilios, e o exilio mexicano é un exilio moi importante, tanto en nomes, cualitativamente importante, como incluso na súa produción literaria e cultural, na que logo tamén falarei un pouco. Ben, aí tedes unha lembranza. A Real Academia Galega, nese pleno do día 2 de xulio de 2021, Marilar, que é académica, lembrará o mellor camín, acordou dedicarlle o Día das Letras Galegas 2021, perdón, aí hai unha gracia, 2022, a Florencio Delgado Gurriarán. Eu, nesta edición divulgativa que fixen a petición de Xerais, recollo parte do que foi a acta da Academia. Eu vou ler un parágrafo porque concordo plenamente con esa decisión da Academia. Tamén é certo, e sempre me gusta dicirlo en público, eu que non son académico, podo dicirlo, que me gustaría que as letras galegas seguisen a ter nome de muller. A miña candidata para esta edición sería unha poeta a que coñecí personalmente e que tratei e que me parece dunha obra inmensa como Luisa Villalta, tanto pola súa obra poética, narrativa, pola súa obra dramática, polo seu ensaio, por calquera das súas cousas. Pero dicía a Academia: a Real Academia Galega non só celebrará o excelente poeta que foi cultivador dun galego enxebre, característico das terras de Valdeorras. A través da súa figura tamén homenaxeará por vez primeira a Galicia do exilio republicano en México, país onde o propio Delgado Gurriarán e outros colegas desenvolveron iniciativas sobranceiras que mantiveron vivo o facho da nosa identidade. Leo iso. E concordo con esas dúas ideas, Florencio viviu nun século convulso, na súa dilatada trayectoria biográfica vai ser testemunha de varios períodos históricos. Como autor, nace para a literatura cando se estaba desenvolvendo o que no mundo literario chamamos a época Nós, que se abre en 1920 co primeiro número da revista Nós e que chega por razóns obvias ata o ano 36. Temos que lembrar que o seu primeiro libro, Bebedeira, que publicou o editor tamén asasinado nunha gavia de Cacheira, Sánchez Casal, no prelo da súa editorial Nós, ese libro Bebedeira sae á rúa no ano 34, e os presupostos dese libro, dos que logo falarei máis polo miúdo, teñen moito que ver con esta época, a época Nós, o espírito anterior das Irmandades da Fala e todo iso. Tamén vive a ditadura de Primo de Rivera, 1923-1930, como vedes aí, na que o galeguismo se ten que refuxiar, sobre todo no activismo cultural, porque gústame sempre lembrar esta época histórica, porque parece que non temos memoria, cada vez a memoria histórica parece que causa máis feridas, e cando se fala de dictaduras no Estado español parece que só lembramos a Franco, pero non, houve dictaduras terribles antes de Franco.
Viví o que Rafael Dieste chamou moi ben ese tempo de entusiasmo, que foi a Segunda República. E aí Florencio, que era aínda un mozo, é cando entra en contacto co galeguismo organizado, non? Sabemos a biografía de Ricardo Gurriarán recolle reproducido o seu carné do Partido Galeguista. Sabemos que foi militante do Partido Galeguista, sabemos que participou nas campañas a prol do Estatuto, sabemos que a figura de Ramón Otero Pedrallo foi moi importante na súa biografía, acompañou-no neses mites galeguistas por Ourense. Entón é unha época na que todo o seu periplo vital está incardinado no galeguismo. Viviu, por suposto, a Guerra Civil, e a mí gustame resumir unha peripecia que conta moi ben Ricardo na súa biografía, non? Que é a súa fuxida. As terras de Valdeorras son as terras nas que toda a loita ten unha forza considerable, non? Estamos falando dunha zona con un movimento obreiro moi importante, con actividade sindical, socialista, comunista e anarquista, por tanto, de todo tipo, e ademais moi numerosa. Estamos falando tamén de núcleos galeguistas moi importantes, non? E por esa razón é evidente que foi unha terra onde as gadoupas da represión foron moi fortes, non? A represión, ben o sabedes, non vos lo teño que descubrir, foi forte en todo o país. Este foi un país de represión, pero nas terras de Valdeorras se cadra con especial virulencia, non? Florencio, que xa era militante galeguista, era unha das persoas que estaba destinada a aparecer nunha gavia, non? Entón, nesa peripecia, el ten que fuxir. Primeiro fuxe a Terras de Castela, onde el xa coñecía moi ben por razóns familiares. El marchou ali de rapaz co seu pai, porque foi destinado a traballar fora, primeiro en Zamora, logo en Valladolid, diferentes destinos. Entón anda por aí vagando por Terras de Castela, tratando de agocharse. Logo, a través de familiares, recibe o aviso de que non é terreo seguro tampouco, e emprende unha fuxida. Estou resumindo moito a peripecia. Emprende unha fuxida disfrazado como axudante de topografía a través da fronteira da Raya, da fronteira terrestre por Tourén, non? Logo, desde Tourén chega a Porto, consegue embarcar cara a Francia, e aí toma unha decisión que eu considero que é moi importante. Sería moi fácil, sería moi doado que el se acomodase a estar no exilio, a loitar contra o franquismo desde o exilio, non? Pero el decide, nese momento no que hai aínda unha parte republicana en combate co franquismo, decide regresar, non? E decide volver a Barcelona, desde aí participar en varias tarefas de organización do antifranquismo. Nesa época son basicamente todos os seus poemas de poesía, digamos, combatente, poesía antifranquista, dos que logo falarei tamén un pouco, non? Por suposto, a derrota da República fai que teña que exiliarse, e el participa desde o SERE, desde o Servicio de Evacuación dos Refugiados Españois, na organización do que se chamou os Barcos da Liberdade, non? Que levaron as persoas exiliadas cara a América, no seu caso cara ao destino de México. Gustame lembrar aquí tamén que neses Barcos da Liberdade tiveron unha diferente acollida, ímolo dicir así. Os barcos que foron a México tiñan o apoio dun goberno progresista, o
goberno progresista do presidente Lázaro Cárdenas, que de alguna maneira influenciou en que eses barcos puidesen chegar ali. Non foi o mesmo caso que os barcos que, por exemplo, como o Winnipeg, tiveron que escoller o camiño do exilio en Chile, por exemplo. Winnipeg, sabedes que foi unha iniciativa, entre outras moitas persoas, do poeta Rafael Alberti. Eses barcos, ao contrario do que sucedeu cos barcos que foron ao exilio mexicano, non tiñan apoio gubernamental ningún, senón que partiron de iniciativas da sociedade civil. E iso convén. Por suposto, aparte de vivir no exilio a ditadura de México, como volverei sobre a súa obra a falar bastante do exilio, deixámoslo aí. Por suposto, tamén é protagonista, para que vexades que tivo unha dilatada trayectoria do que denominamos a transición. El tarda en regresar a Galicia e poucas veces veu, a verdade, pero sí que participou do diálogo que se producía entre o galeguismo americano e o que se chamou sempre aquí o galeguismo interior, de como se podía encauzar o período da transición. E logo, nesa mesma época, estamos xa na súa última década, pois tamén publica aquí xa dous libros da man das edicións do Castro, dos que logo falarei. A súa obra poética. 4 títulos de autoría individual, poden vos parecer moitos, poden vos parecer poucos. Eu quero relembrar que a cantidade non pode determinar que un autor ou unha autora sexa protagonista do Día das Letras Galegas. Manuel Antonio foi protagonista do Día das Letras Galegas con un libro que para min é sempre fundamental na literatura galega. A mí se me piden que cite un libro de literatura galega do século XX, vou citar de 4 a 4 de Manuel Antonio. Fixadevos que importante para min, e a obra de Manuel Antonio en cantidade é menor que a de Florencio Delgado Gurriarán. Bebedeira, volveremos falar máis adiante dos libros. Bebedeira, aí vedes a capa original da primeira edición de 1934, repito, publicada no prelo das edicións do Ángel Casal, que leva unha capa dun galeguista tamén, Castro Aires. Galicia Infinda, que para min é o seu libro máis importante, tamén logo explicarei por qué, porque é un libro, ademais, que condensa todo o que podedes atopar de Florencio Delgado Gurriarán no seu discurso literario. Se eu teño que escoller un libro da súa obra, escollería, sen dúbida, Galicia Infinda. Todos estes libros tamén os tedes reeditados agora pola editorial Galaxia. Neste caso, facía parte da colección Saldés, publicouse no ano 63, na editorial Galaxia tamén. Hai un aspecto que tamén me gusta lembrar desta publicación, que vos imaginade o momento, estamos na década dos 60, o franquismo ainda está forte, é o que supón a publicación deste libro, que chega sobre todo da man de Francisco Fernández del Riego, co que el mantiña un epistolario moi vizoso. Imaginade, Galaxia nese momento está a publicar a un autor represaliado, por moito que aquí exerzan tanto a editorial como o propio poeta, exerzan de alguma maneira a autocensura. Evidentemente aquí non podían incluir os poemas antifranquistas, era obvio, pero sí que hai unha aposta decidida desde Galaxia por recuperar un autor exiliado, con todo o que iso significa. Logo que imos ter a oportunidade de escoitar a voz de Florencio, vai vos chocar, vai vos, por menos a mí chocoume, escoitar, se escoitades ese programa que vou facer referencia, un programa de radio que se grabou no ano 68, falase moito
de que Florencio está en México, pero en ningún momento da entrevista, como é obvio, se fai referencia a que está en México por ser un exiliado, non? Entón, fixadevos como Galaxia aí aposta por, de alguna maneira, confrontar os regímenes da cultura, non? E esas cousas, nun país como o noso, convén non esquecelas. E xa, nesa década dos 80 chegan estes dous libros, Cantarenas, que vedes que ten 3 partes, Bebedeia, Valdeorresas, Dionisias, e O soño do guieiro. A recepción destes dous libros eu creo que vai ser fría, por decirlo de alguma maneira, non? Nesa década dos 80 a poesía galega vive en plenitude, mesmo a crítica literaria chegou a falar, na miña opinión, con exaxero, con bastante exaxero, de que era unha nova idade de ouro. Non sei se sería para tanto, pero desde logo estaba a publicar moita xente e libros de poemas de moitísima calidade, non? Entón, o discurso de Florencio, que por riba se publica nun editorial como Edicións do Castro, que en certa maneira, polo menos na súa parte poética, vivía un pouco nas marxes, pois é recollido con frialdade. Por que razón? Porque estaba a publicar nese momento. Eses dos libros non deixan de ser unha recolla de textos anteriores, non? De feito, nacen os dous por iniciativa do Instituto de Estudos Valdeorreses, que son os que convencen a Florencio para que lle presente estes textos ao Castro e para que vexan a luz, non? E os textos de Florencio chocan con unha concepción da poesía predominante, que non era única, porque dos 90 tamén Xadares, da que falamos o ano pasado, que era unha cousa diferente, ou tamén era Lois Pereiro, que tamén era unha cousa diferente, pero unha concepción predominante moi culturalista, non? E aí chocaba con estes poemas de Florencio que eran moito máis baseados no popular. El sempre tivo unha preocupación de elevar os elementos populares a súa poesía, tanto a nivel de lingua como a nivel de cultura. Sobre todo no primeiro destes dous títulos, en Cantarenas, O soño do guieiro, o mesmo, pero aquí hai unha recolla máis dos seus poemas dedicados a persoeiros da cultura galega, non? Hai poemas que falan de Castelao, de Alexandre Bóveda, etc. Participou en 2 obras colectivas que tamén son moi importantes: O cancioneiro da loita galega, unha iniciativa do Partido Galeguista de México, do colectivo Saudade do Partido Galeguista de México, que eu vos convido, se tedes ocasión, na Biblioteca Xeral Laino hai un exemplar, está a disposición de persoas que teñades o carnet de investigador ou investigadora, e, polo tanto, convido-vos a ver a edición original, que non é esta é a edición facsimilar, e veredes a feitura do libro, porque eu penso que está ben ver como se fan os libros en cada época. Moitos anos despois, xa na década dos 90, o profesor Alonso Montero foi o responsable de recuperalo, porque tivo acceso a un exemplar que hoxe se conserva noutra desas beneméritas institucións que temos, que é a Fundación Penzol de Vigo, non? E aí tamén o podedes atopar. E fíxose unha edición facsimilar con un estudio do profesor que é moi completo. E tamén temos o seu labor como traductor, que tamén considero moi importante, non? Basicamente por 2 razóns. A primeira, porque está traducindo, no caso de Florencio, está traducindo nomeadamente aos poetas simbolistas franceses, non? Estáos colocando, estáos anosando, estáos colocando a nosa lingua. E iso revela que a concepción que eles teñen desde ese galeguismo cultural de situar a nosa lingua como unha ferramenta para chegarnos a calquera lingua do mundo, non? Por lo tanto, aí hai un labor consciente
de demostrar que a lingua galega pode traducir, pode anosar calquera idioma do mundo, calquera poesía do mundo, non? Iso por unha parte. E outra, volvo a citar, el basicamente traduce poetas simbolistas, ainda que non só, como iso de alguna maneira vai transparentar, influir no seu propio discurso poético, na súa propia obra. Ben, a min gustame dicir que Florencio representa unha pola vizosa da nosa literatura de emigración e de exilio, que é unha literatura moi importante. Nos meus anos de facultade, que se están un pouco lonxe, como dixo Olga, nos meus anos de facultade, ninguén me falou da literatura de emigración e do exilio. Tiven que esperar ata ese curso de doutoramento do profesor Alonso Montero sobre literatura e guerra civil para que se me falase parcialmente, centrado na poesía antifranquista, deses anos, non? Pero nesa época non se falaba. Nos materiais que eu manexo para dar aulas, que podedes manexar calquera de vos, eu estou nun CPI, non estarei por moitos anos, non quero sair dai, pero iso é outra historia. Estou nun CPI moi a gusto, na secundaria, non traballo co bacharelato, por lo tanto non sei non coñezo de perto o que son os materiais que se manexan no bacharelato, pero si coñezo o que se manexa en secundaria. A literatura de emigración e do exilio ocupa escasamente unha páxina nun programa moi amplo de cuarto de ESO no que temos que falar de toda a literatura do século XX. E o exilio mexicano, dúas liñas, na que moitas veces, nalgúns manuais, nin siquiera se cita a Florencio Delgado Gurriarán, non? Para que vexades como está a cousa, non? Por lo tanto, eu creo que este país ten aínda unha débeda moi grande, aínda que cada vez hai máis estudos, máis achegas, ten aínda unha débeda moi grande coas persoas que mantiveron a nosa cultura e a nosa lingua na emigración, antes da Guerra Civil e despois, na emigración e no exilio. Temos moito que recuperar deses autores, desas autoras. Algún sí que tivo a fortuna de que se dedicase o Día das Letras Galegas, Luis Oane, Lorenzo Varela tamén. Este Antón Zapata, ao que eu lle consagrei a miña tese de doutoramento, seguro que a maioría de vos nin vos soa, pois é un autor que tería moito que dicir. Avelino Díaz, que hai unha serie de xente en Río Torto que o está a reivindicar con moito acerto como un posible candidato para as letras galegas, ten unha obra considerable. Sebastião Pandestón, Muxián, Emilio Pita, Manuel Prieto Marcos, Ramón Rey Baltar, que curiosamente o primeiro libro que eu vin publicado no exilio, e tamén foi da man de Alonso Montero nese curso de doutoramento, foi un libro de Ramón Rey Baltar, A Gaita Falare, que quero vos recordar que foi o primeiro libro en galego publicado despois do 36. Xosé Rubio Barcia, Xosé Conde Fernández, Alfonso Galloso Frías. Notaredes algo en falta, ou se cadra é problema meu, pero noto algo en falta, que son as mulleres, non? Había mulleres no exilio, por suposto, pero como sucede sempre no noso discurso literario, pois tiveron moi pouca fortuna editorial e os seus traballos ainda están moito máis dispersos. Logo falarei un bocadiño disso tamén. Bueno, da contribución de Alonso Montero xa falei abondo, da de Ricardo tamén, esa é a portada da súa primeira biografía, 1999, tedela agora reeditada en Galaxia. Manuel María foi un dos primeiros autores en reivindicar tamén a Florencio nese libro, nese libriño, Cancioneiriño de Valdeorras, que esta é unha edición da propia Fundación Manuel María, que o recuperou, pois dedicalle un poema moi fermoso a Florencio, non? Para a xente que traballades no ensino teñades nocións de música, que non é o meu caso. É o caso, por exemplo, do meu amigo e colega de promoción,
fixemos a carreira xuntos, e Xusende, que sei que está a traballar nas cruces desde o mundo da regueifa, que dá unha optativa relacionada co mundo da regueifa, coa coralidade. Sei que está nun proxecto moi fermoso traballando con Xavier Díaz para musicar poemas de... e sei que vai sair nestes días, non? Para musicar poemas de Florencio. Hai un CD xa dos anos 80 de Anxo Rei que todavía ainda podedes atopar por aí. Eu sou vender aí moi pouco. No verán, cando estaba traballando neste libro, foi cando sou vender, non tiña nin noción da súa existencia e ainda o pude mercar. Pero hai outros proxectos por aí. Por exemplo, tamén teño noticia de que Camaño e Ameixeiras, ese dúo, non sei se as coñecedes, que son os que lle poñen a música ás micropezas que está publicando a Real Academia Galega, esa música final, pois tamén están con un proxecto musical. Florencio, a poesía de Florencio é moi asequible desde o mundo da música, porque é un poeta con oficio e ten moitísima sonoridade, moitísima musicalidade. Nos seus versos fala moito, e diso tamén farei unha referencia despois, de ritmos musicais americanos, non? Que vai incorporando a poesía. Por lo tanto, daría moito xogo. Bueno, aí tedes o CD de Anxo Rei, Fronteira de Cegoñas, que é os anos 80. Tamén hai proxectos cinematográficos en marcha. Eu, do que está xa empezando a sair na rede, porque, por exemplo, sei dunha longa metraxe que non se vai rematar, que agora a data da que falan é outubro, que está facendo o Xente de Valdeorras, Domingo do Campo en concreto. Pero, por exemplo, eu convido-vos, a parte dese traballo inmenso que fai Luís Aldegún co seu alumnado dos Dices, que é algo que utilicei sempre nas aulas, o seu telexornal, das micropezas que fai a Academia. Hai outro proxecto da Academia que é de María Yáñez, que é unha especie de webserie da que tedes xa disponibilizados os 2 primeiros capítulos. Ben, nesa dilatada trayectoria da obra de Florencio é moi difícil etiquetalo, non? Eu sempre digo que as etiquetas creámolas nós no mundo do ensino para facilitar o coñecemento, tamén no mundo da crítica literaria, non? Pero non deixan de ser corsés, non deixan de ser xustillos que se lles poñen as autores aos autores, non? Porque comprimen moito a obra dun autor nunha determinada etiqueta que ás veces non lle acai ben. Álvaro das Casas foi o primeiro en incluíro nunha antoloxía, pero evidentemente unha antoloxía que se fai cando Florencio só levaba un libro publicado, pois pouco nos pode decir. Quizáis a persoa que máis o empezou a reivindicar xa como unha obra máis en conxunto sexa o profesor Ricardo Carballo Calero nesa monumental que eu ainda sempre utilizo. Ás veces parece que hai que recordar isto, que hai que utilizar a historia da literatura do Ricardo Carballo Calero, e el fala o integro no que chama os novecentistas, por situar aqueles autores que naceron por volta de 1900, non? Pero o certo é que eu sinto máis cómodo con esas dúas etiquetas de Méndez Cervin, que son a xeración de 25, que ele utiliza para falar do que se chama vanguardas, e a min, bueno, o termo de vanguardas, cando teño que explicar sempre, teño moitos problemas, porque eu non creo nas vanguardas. Creo que un vanguardista no noso país, na nosa literatura, só é Manuel Antonio. O resto son poesías renovadoras, pero non vanguardas. Pero o certo é que nos manuais aparece como a xeración das vanguardas, non? Por idade estaría nesa xeración, polo seu primeiro libro estaría nesa xeración, pero polo seu propio percurso biográfico estaría máis na seguinte xeración, que é a xeración de 36, non? Porque, volvo a reiterar, non? O seu libro principal, Galicia Infinda, publicase no 63, por lo tanto xa estamos nas xeracións de posguerra,
e boa parte da temática tamén vai nese sentido. Logo, se non vos queredes pillar as mans e utilizar algún termo, sempre está o da época nos que tamén o representaría. É autor de dúas autopoéticas. Vale. Que eu considero textos fundamentais para entender a obra de Florencio Delgado Gurriarán. De feito, dedicolle un capituliño no libro este divulgativo e veño de ampliar ese capítulo para un dos artigos que van sair agora en maio, non? Por que considero eses dous textos fundamentais? Porque as autopoéticas definen o propio autor. Se xa un poeta ou unha poeta, cando escribe unha autopoética, está confesando as razóns polas que escribe, non? Ben, pois temos dúas autopoéticas, unha máis breve e outra máis extensa. A primeira publícase nese libro, no que ves arriba, que foi unha antoloxía consultada que fixo o profesor Filgueira Valverde no ano 36 a pedimento do Seminario de Estudos Galegos. O Seminario de Estudos Galegos tiña a intención de facer unha panorámica da poesía galega do momento e encargoulle a Filgueira Valverde esa antoloxía consultada. Non sei se coñecedes moi ben o mecanismo dunha antoloxía consultada, non? Envíaselle un cuestionario aos autores, ás autoras, e eles responden a unha serie de cuestións e son eles mesmos, eles mesmas, quen fan unha pequena antoloxía dos seus textos para incluir nesa antoloxía, non? Eses materiais non se publicaron, non? Chegou o ano 36, e por razóns obvias, eses materiais non se publicaron. Estiveron guardados moito tempo no inmenso arquivo de Filgueira Valverde, inmenso. E cando se estaban catalogando eses materiais, pois apareceron. Entón a profesora da Universidade de Vigo, Ana Acuña, e o profesor Alonso Montero prepararon esa edición facsimilar que tedes aí, non? Que foi a que eu puiden consultar. E aí aparece a primeira autopoética, que é breve, pero xa dá unha idea da súa poesía. Nesa autopoética el xa confesa, para que vexades o importante que é a confesión dun autor, xa confesa que el se sente moi próximo da poesía de Amado Carballo e tamén da poesía do primeiro Carballo Calero, non? E aí teríamos dous fios fundamentais na poesía de Florencio. Por unha parte, o ilozoísmo. Ele é un poeta que se pode encadrar neses primeiros libros, sobre todo en Bebedeira, e incluso en poemas que publicou posteriormente na etiqueta do ilozoísmo, de poemas que escriben sobre a natureza, sobre a paisaxe, e por outra parte, nun tema que a crítica tratou moito menos, que eu desenvolvín algo máis tamén nun artigo que vai sair no Faro de Vigo, que é a sensualidade, non? El confesa aí que está próximo da sensualidade de Carballo Calero nos poemas Pendurados dun cabelo, por exemplo, non? O primeiro Carballo Calero. E logo temos unha segunda autopoética que publica para a Escolma, que preparou Francisco Fernández del Riego, Escolma de Poesía Galega a Catros Contemporáneos, non? Que eu considero un texto moitísimo máis importante, porque dá unha definición da poesía que vos convido a ler, non a vou ler agora porque o que vou facer é un pequeno alto na presentación para que escoitemos por vez primeira a voz de Florencio, non? Nesa entrevista que lle fan nun programa que se chama Poetas de Galicia en Radio Nacional de España, por suposto, unha entrevista en castelán, non? E entón, é un programa de 18 minutos que está, cando eu elaborei este libro, sabía da súa existencia, Ricardo Gurriarán tamén sabía da súa existencia, pero foi nos imposible chegar a ele. Eu solicitei por varias vías a Radio Nacional de España que me facilitasen unha copia para a consulta e non houve maneira. Afortunadamente, ás veces as institucións que temos no país serven para suplir onde non podemos chegar ás persoas, non? Entón, hoxe,
é un programa que tedes disponibilizado na rede no álbum de Galicia, no especial sobre Florencio Delgado Gurriarán que publicou o Consello da Cultura Galega. Aí o podes escoitar completo. Son 18 minutos que debedes escoitar, porque son moi interesantes, mesmo para ver como se trata a poesía galega nese momento. Vou rescatar dous anaquiños, un no que fala da poesía e que dá unha idea moi parecida ao que aparece na autopoética, e logo despois escoitaremos un dos poucos poemas nos que é o propio Florencio o que lee o poema, o que recita o poema, porque o resto dos poemas están reproducidos por outras voces. ¿Qué significa para usted la poesía como experiencia vital y como manifestación de su propia personalidad, de sus ideas, sentimientos e inquietudes? Para mí la poesía es una necesidad vital, es decir, va formándose poco a poco la idea de un poema. Isto sí que lo contaba. Ben, como parece que non vai, vou suplir ese texto na voz de Florencio que me interesaba escoitarles por esa definición que dá na escolma de Loguego. Vou ler un anaquiño nada máis. A poesía non compre entendela, senón sentila. A súa función peculiar é a de comunicar unha emoción, non transmitir un pensamento, senón deixar na sensibilidade do lector unha sorte de vibración que corresponde ao que sinte o poeta. A poesía pódese chegar polo camiño do verso, con todos os seus artificios, pode garnirse coa metáfora ou ir espido de enfeites, mas ningunha destas cousas lle é esencial, inda que ás veces sexan os sustitutos dela. A poesía vivirá eternamente. E aí, como sucedía nesa entrevista que lle fan, el fala moi claramente de que entende a poesía como comunicación. Sí, sí. Va formándose poco a poco la idea de un poema en uno y ya. Ben, desculpade, en calquera caso, como vos decía, é unha entrevista que tedes disponibilizada no Consello de Cultura Galega e que vos convido a escoitar porque son apenas 18 minutos.
Cando teño que falar da poesía de Florencio sempre falo de macrotexto, non? É un concepto que penso que lla cae perfectamente, non? Que podemos entender por macrotexto poético? Pois unha obra que, a pesar de ser moi dilatada no tempo, pois vai manter unha serie de fíos que a ganduxan, non? Que a unen, non? Eso é o que podemos entender como un macrotexto, un poeta que ten unha voz propia, que a vai utilizando, que a vai conservando ao longo do tempo, por moi diferentes que sexan os libros. Como dicía antes, podese considerar unha obra de non moita extensión. Tedes a edición da poesía completa que fixo Xosé Ramón Pena en Xerais, e vedes que é un libro realmente asequible. Ten en conta que daqui tedes que aínda extraer todo o que é o limiar, o estudo previo, por lo tanto, é unha obra que colle perfectamente nun volume moi manexable, non? E iso enlazaría co que vos decía antes de macrotexto. Hai sempre unha vontade estilística que vai aparecendo nos diferentes volumes. Hai varios textos que se repiten nun volume, noutro, vai facendo mudanzas, o que demostra tamén o que eu entendo como oficio do poeta, non? Hai poetas que se caracterizan, eu non son, pero hai poetas que se caracterizan por reelaborar moito a súa obra, non? Cismar moito sobre a obra, e esa é unha das características de Florencio, non? A min, en certa maneira, por exemplo, recórdome moitas veces a Uxío Novoneira, non? Na súa reescrita de moitos poemas. Os primeiros poemas antes de Bebedeira. Son poemas para os que utiliza eses pseudónimos que vedes aí, Corgomófilo, escrito con C e con K, que fai referencia ao Córgomo. Ele é un poeta corgomés, os Baxeres, pero é un poeta corgomés, non? Entón, fai uso dese pseudónimo. Ata que a crítica do momento fai saber que non era moi adecuado para un poeta personarse, asinar con un pseudónimo dese tipo. Entón, a partir de aí, empeza a usar o seu nome, non? Eses primeiros poemas son poucos, pero que non recolleu en Bebedeira, porque hai uns primeiros poemas que logo recolle en Bebedeira, lembrado, o primeiro libro, ano 34, pero hai outros que non. Que teñen de particularidade? Pois que beben moito do popular. Por exemplo, un dos poemas que non recolleu en Bebedeira, que son anteriores ao libro, é un poema que podemos inscribir perfectamente noutra desas vanguardas que a crítica di que existen na literatura galega desa época, non? Que é o neotrovadorismo, non? Ten un poema que non deixa de ser un remedo, unha inspiración dun texto, por exemplo, unha forma moi parecido a un poema de Don Denis, non? Por lo tanto, aí está un poeta que xa xoga co coñecemento dos nosos trovadores medievais, non? De feito, nunha das autopoéticas, pois confesa que entre as súas lecturas está esa poesía medieval. E xa que falo de lecturas, vou facer un breve inciso. Falouse moito, falamos, eu tamén, caín nese erro, de dicir que a biblioteca familiar de Florencio Delgado Correal estaba moi abastada, moi ateigada de libros na nosa lingua. Non é certo. Nun material novo deses que se foron recuperando, nunha entrevista que fai Dolores Pla en México xa nos anos 80 ou primeiros do 90, agora non lembro a data, tampouco é importante, e que tamén podedes xa ler na rede. El confesa que o único libro que había na súa biblioteca familiar de literatura galega eran Os aires da miña terra de Curros, que nin siquera tiña unha poeta que sí que o influenciou tamén bastante, como Rosalía de Castro, non? Que a esas lecturas chegou moitos anos despois, cando xa involucrado no galeguismo,
empeza a chegarse á publicación de referencia do galeguismo nesa época, que é a Nosa Terra, non? E a través da Nosa Terra é cando vai coñecer toda a nosa literatura do momento, non? Por lo tanto, en primeiro lugar, a través da prensa periódica e non dunha biblioteca persoal. Habría que matizar. A poesía de combate e resistencia. E aí quería que vos fixasedes nese xornal Nueva Galicia, portavoz de los antifascistas gallegos, onde el publicaba co seu nome, Florencio, e nada máis, non? O profesor Alonso Montero opina, e eu concordo, que probablemente o fixese para non asinar co nome completo para garantir a seguridade fronte á represión dos seus familiares, non? E vedes que publica nun Nova Galicia, que era un voceiro auspiciado polos comunistas, pero no que participan de maneira plural todos os galeguistas, non? E aí vedes, non? Aí tedes un texto ao lado do poema de Florencio, pois aparece un texto de Castelao, non? Para que vexades que en certo momento a Frente Popular sí que funcionaba como unha amálgama de resistencia contra o franquismo. Logo iso, evidentemente, tamén esfarelou. Dime ahora de 5 minutos, entón vou tratar de ir un pouco máis rápido. Galicia en Finda, vedes que se estrutura nesas partes e aparecen inicialmente 3 poemas, Galicia en Finda, que dá título ao libro, Nomes, que me parece un poema magnífico, no que xoga coa toponimia. En primeiro lugar, sitúa na primeira parte do poema os topónimos americanos, mexicanos, que ele vai coñecendo, e logo unha serie de topónimos valdeorreses aos que fai dialogar, non? E logo toda unha serie de partes nas que eu destacaría, sobre todo a última, os poemas mexicanos, porque son os máis novidosos para a nosa literatura. É a primeira vez que na nosa literatura entra a cultura prehispánica americana, non? A través dos poemas de Florencio. A min gustame dicir que só anos despois, cos cantos caucanos ou ca nova crónica das Indias de Antón Avilés de Taramancos, un de poesía e outra narrativa, volvemos a ter con intensidade a cultura prehispánica, non? Cantarenas, vedes que son esa parte primeira, son poemas que dignifican o traballo galego, son textos moi creados no ámbito do que se chama o neopopularismo, non? Que tratan de recrear tanto formalmente como temáticamente a nosa literatura popular. E, por suposto, aí está toda a cultura do viño. Florencio Delgado Gurriarán, sin ninguna duda, e non só é o noso poeta maior do viño. E iso que temos grandes poetas que cantaron o viño, pensar en Manuel María ou no propio Antón Avilés de Taramancos, que mesmo foi taberneiro en Noia, non? Pero el cantou a toda unha cultura do viño, do mundo do traballo do viño, non? Valdeorras, que serían poemas máis que glosan a paisaxe, os topónimos, e unha serie varia que introduce no libro, que el, supoño que aí dase de conta que iso funciona como un caixón de xastre, no que ides a topar mostras de poesía infantil moi axeitadas para traballar con os primeiros cursos de primaria, ou mesmo cantares de ceo, non? E logo os poemas mexicanos, onde habería que falar da sexualidade e habería que falar tamén desde unha perspectiva de hoxe, non nos equivoquemos, pois de que hai unha certa ollada eurocentrista, non? Na medida en que eurocéntrica, na medida en que se contempla a muller indígena con certo machismo, non? O resto dos seus poemas eróticos teñen moito que ver coa poesía amatoria do momento. Poñamos por caso que viña xa do modernismo de Rubén Darío. O aspecto formal xa o
como dixen un pouco antes tamén, pois ten moita querencia pola métrica e por recursos estilísticos propios da literatura popular, e aí teríamos o seu emparentamento coa poesía de Amado Carballo. E finalmente, e así deixo pé a que se pode facer alguna pregunta, pois reparar, traballar, se queredes desde o ensino, nos seus moitos poemas nos que reflexiona sobre a lingua, non? A parte desde o aspecto formal, imos atopar voces valdeorresas, non? Hai traballos que recollen todo ese caudal de voces valdeorresas que aparecen nos poemas de Florencio. O novidoso vai a estar nos americanismos, nesas voces, sobre todo, nahuatles, non? De culturas sempre indígenas, non? Que el vai incorporando. Carballo Calero fala incluso de que crea unha especie de creoulo entre galego e esa linguaxe americana, non? Pero eu estou máis co texto que publicou, co estudo que publicou Chuslama, que di que realmente non o podemos considerar un creoulo, porque o que fai realmente é introducir eses americanismos na poesía, non? Pero simplemente introducilos. Tamén hai mostras de galicismos que teñen que ver moito con esas lecturas das que falábamos antes e as súas traduccións dos poetas simbolistas, e tamén un caso moi curioso que é a introducción do inglés americano nunha especie de xogo irónico que fai en moitos poemas. Nestes poemas sobre a lingua ides atopar reflexións sobre a transmisión da lingua moi importantes, que aínda hoxe serían plenamente vixentes. Ides atopar reflexións sobre como a lingua está acastrapándose, ten moitas reflexións sobre iso nos propios poemas. El que defende que no galego literario tense que incorporar o galego popular, pero ao mesmo tempo expurgalo desas formas que sexan propias do castelán, non? Que sería o acastrapamento. E logo tamén a súa reivindicación dos topónimos, non? Algo que aínda co que estamos pelexando aínda ás veces a día de hoxe, non? Pois xa aparece nos seus poemas, non? Ten poemas nos que fala das formas deturpadas que ela atopaba nos seus anos mozos por Valdeorras e como esas formas deberían recuperar a forma galega, non? Por lo tanto, son textos que vos van dar pé a traballar desde unha perspectiva moito máis lingüística. Teño que deixarlo aí porque xa me queren botar, entón eu simplemente vos convido a mergullarvos en medo na poesía de Florencio Delgado Gurriarán. Do meu punto de vista é unha poesía asequible, de fácil lectura e aínda así tamén é unha poesía que ten moita profundidade e que vos vai a chegar moitísimas cousas. É unha poesía moi plural, moi poliédrica. Non sei se dei resumido todo o que pretendía, en calquera caso agradezo a vosa atención. Moitas grazas. Perdón, se me permitise, gustaríame que finalizar co propio Florencio lendo un poema, simplemente, si o permite a tecnoloxía. E se non, escoitar. Sí. Una entrevista. Ya, no lo veo. Sí, 16:35.
Pode ser, non sei. Para o poema que quería que escoitarades é ese, Xarabe Tapatío, que é un poeta, está mellor que escoitedes na súa voz, eu se queredes para rematar, leo ese poema Nomes do que antes vos falei. O poema ese é tamén dos poemas mexicanos de Florencio, e está publicado en dous proxectos dos que non me deu tempo a falar, que son tamén moi importantes na biografía de Florencio, que son a súa presenza, a súa fonda presenza en dúas revistas fundamentais do noso exilio, que son Saudade e Vieiros, publicadas en México. Saudade tedela disponibilizada na rede tamén, e podedes vela inteira. Vieiros non é o caso, pero de Vieiros hai unha edición facilitar que está en todas as bibliotecas. Estéticamente é moito mellor Vieiros, pero do punto de vista do contido, calquera delas son traballos que debedes coñecer, por lo menos. Ese poema Nomes. Nomes de Michoacán son Garruleiro Erisgairo, Chichutzán, Paricutín, Sirahuén, Uruapán, Ario, Sararacuá, Cupatsicio, Tagancicuaro, Tacambaro, nomes da tarasca terra, rechouchío de paseados, de Antergo e de Nobre Alamio, nomes da beira do Sil. Valdafreixo, Valdegodo, a Pena da Moura, o Castro, Porto Mourisco, Baxeles, Córgomo, Castelo Arnado, Outarelo, Millarouso, Portela, Cesures, Arcos, nomes de Valdeorras, doce e sonoroso canto. Moitas grazas, amigos. Convidarvos a que sigades a súa xanela no Twitter, porque vos terán moi actualizados da figura de Florencio e de outras cousas, e ás veces eu miro poeta ou miro docente que podes atopar por ali moitas veces tamén. Agora deixamos vos co coloquio que guiará Mar Álvarez e estará con ela Maridade Alexandre e María Reimóndez. Moitas grazas.